Na exposición o que destaca é a colección de debuxos, que é, digamos, unha faceta menos coñecida porque a súa labor escultórica é principalmente esculturas en edificios religiosos, non? O que nos permite a colección de debuxos é coñecer realmente máis detalles tamén da súa labor como escultor, porque son debuxos nos que se ve que hai unha formación académica, unha tradición do propio escultor no debuxo. Son debuxos puramente académicos, pero que en algúns casos son curiosos porque é a primeira vez que se fai en Galicia, por exemplo, o desnudo natural. Xastre da aldea, esta peza que é unha das obras máis coñecidas del, foi unha obra premiada nas exposicións nacionais que se celebraban anualmente en Madrid. En este caso foi unha peza que seleccionou o rei Alfonso XIII para a súa colección. Aparece un instrumento musical, unha gaita, xa que Isidro Brocos ademais era músico. Sempre nas súas obras hai alusións e referencias á música. Isidro Brocos, falamos de que é un autor que ten unha importancia, unha relevancia na arte galega, non hai dúbida, pero se por algo pasa a ser coñecido ou pode aparecer nos libros xerais de historia de arte, é por ser recoñecido como mestre do xoven Pablo Picasso, cando Picasso estivo na Coruña.